O Chantada Atlético prepárase para un comezo de Liga de altura. Estrearán tempada nada menos que cun derbi que os medirá como locais co Chantada B no Sangoñedo. As sesións preparatorias están a organizar a unha plantilla que non será todo o longa que desexarían dende a directiva, pero que aínda nestes últimos días se está a nutrir con interesantes incorporacións que farán un equipo competitivo. Empezamos a principio de agosto e empezamos un pouco, empezamos suave, pero cun fichaxe novo que era cubano, que viña irmão de cubano que xa estaba con noso irmão maior, ahora veo pequeno, rapaz de 21 anos, viña do CEA. Xa xogara nas categorías inferiores da SD tamén, xoga na posición, pode xogar de lateral dereito ou de central. Ese en principio foi a única incorporación. A maior fichamos un segundo entrenador, que é Fran tamén, Fran Jota, vai ocuparse de un pouco axudar a Fran, vai ocuparse dos porteiros, vai ocuparse de recuperar lesionados, pois a tempada empezou ben, os dous entrenadores están moi contentos cos rapaces, os partidos xugamos contra o Bóveda a semana pasada, o torneo das festas, fixeron un bon partido, faltábanos xente tamén, por motivos de traballo faltaba Sergi, faltaba Ibi que ainda non se incorporara, que foi o último fixache, que non falei del, que veos este ano do Taboada, empezou ainda outro día a adestrar, foi a primeira vez que veo ainda, e faltaban tamén Adrián, faltaba Dani, eran moitas faltas, xa nunha plantilla corta, que de momento temos unha plantilla corta, temos xente adestrando con nós que van querer xogar este ano, moitos deles, outros son 3 juveniles que en principio non se van quedar con nós, pero sí que están adestrando, están facendo tamén unha boa pretempada, e eles, en principio é bon para eles seguramente que se queden o último ano de juveniles que lles queden que compitan con outros xuvenis, para que xoguen minutos, o ano que ven xa veremos. E despois sí que hai outros rapaces que ao mellor nos axudan a completar plantel. De momento estamos coa ficha de Fran, estamos 16, e estamos a espera tamén de Suso e Lois, que ainda non están decididos, non saben se van deixar o fútbol ou continúan, se continúan encantados de que se queden con nós tamén. Así que un poquinho máis tranquilo xa, con un equipo máis composto e a pesar desas dúbidas, non? Sí, quedan esas dúbidas, pero nós unha base témola, xa che digo, unha base en principio con boa pinta, porque os rapaces están máis mentalizados que o ano pasado, moito rapaz novo, moita xente nova, que eso como nos pasou, igual que nos pasou o ano pasado, pode ser peligroso, por falta de experiencia, pero sí que están entregados. Viuse outro día no partido contra o Bóveda, que foi o primeiro partido que xugamos en Chantada, e a xente que estuvo no campo pudo ver como os rapaces pelexaban moito, a falta de 4 ou 5 rapaces importantes tamén no equipo, pois sacamos o partido adiante e ganamos un equipo de primeira, que o Bóveda sigue estando en primeira. Entonces, os rapaces están a tope, están contentos, moito máis contentos con estes dous rapaces novos que se incorporaron ahora, que son tamén amiguetes deles, entonces fan aí unha piña importante, para nós é bon e para eles tamén, con ese ánimo eu penso que vamos empezar a tempada ben. Data de inicio contra que equipo? Data de inicio é o día 9, un derbi xa, contra o Chantada B. Xugámonos como locais, Chantada Atlético, Chantada B, e xa é un partido que ilusiona, polo menos.